O auditorio da Fundación en Pontevedra volveu encharse onte para recoñecer a 6 dos seus veciños. O Diario de Pontevedra celebrou unha nova edición dos premios pontevedreses cunha gala encabezada polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Moitísimas gracias a todos eles, moitísimas gracias polo seu traballo, gracias ao Diario de Pontevedra, ao Grupo El Progreso, por seguir facendo o seu labor diario, por querer recoñecer unha vez ao ano os pontevedreses e as pontevedresas, as institucións que nos fan sentir orgullosos e que fan pensar que hai moitas cousas que merecen a pena. Con estes galardóns, o xornal Pontevedrés recoñeceu a actividade e traxectoria de media dúcia de pontevedreses. Os escollidos este ano foron a xogadora de fútbol praia Andrea Mirón, a empresa Edigal, a Asociación Xoga, a investigadora Rosario García, o comisario de arte Antón Castro e a activista Amalia Bóveda. A obriga de non esquecer nunca o que pasou non pode justificar nunca o empeño de algúns en vivir sempre permanentemente enfrentados. Por tanto, o seu exemplo, a súa loita en non baixar nunca os brazos para que non se esquecera o que lle pasou ao seu pai, creo que resume moi ben a concordia na que queremos vivir os galegos e ese sentidiño que queremos aplicarlle a moitas cousas para estar libre aquí, afortunadamente, de cousas que estamos vendo noutro. Os premiados foron os protagonistas do evento que se desenvolveu ante medio milleiro de persoas.